Ricardo Carballo Calero confesou que o máis íntimo da súa personalidade estaba reflectido na súa poesía. Así que vou ler un poema autobiográfico do seu libro Futuro Condicional, publicado por Edicións do Castro. Ferrol, 1916. 5 duros pagábamos de aluguer. Era un terceiro andar ben folgado. Pola parte de atrás daba o campiño e por diante a rúa de San Francisco. No segundo vivía miña tía aboa. Tiña unha peza cheia de pasaros disecados que só abría os días de festa para que os nenos disfrutásemos nela. Aínda vivía miña nai e todos os meus irmáns vivían. E enfronte traballaba o señor Pedro Toneleiro e a grande tenda de feitos navais mantiños el trafeo. Na casa tiñamos pombas e, por suposto, un grande gato mouro. E o meu pai aínda era novo. E no mar do mundo, cada día descubría eu unha illa. Vía o mar desde a miña fiestra e chegaban as cornetas da mariña. E baixaba os degraus 2 veces o día para ir á escola e 2 veces rubíaos de volta. As mulleres, entón, usaban capa e corsé e íamos aldeia en coche de cabalos, e a rúa estaba teigada de pregóns de sardiñas e de ingleses que vendían biblias. Eu tiña un pacto con Deus, que ninguén dos meus morrería, e o pacto era observado, e eu confiaba na perennidade do pacto. Todo isto fica tan lonxe que a duro podo aínda lembralo. Esquecería o dentro de pouco tempo se non escribese estes versos.